Xa veredes o xogo que dá María Vitoria, a cantidad de cousas que ides descubrir da man desta profesora que amaba os libros, que amaba as palabras, que non nacendo en Galicia decidiu que Galicia era a súa terra, que Galicia era a súa cultura, que Galicia era a súa lingua, e con 23 anos empezou a amar as palabras galegas e acabou sendo unha das autoras máis felices e ao mesmo tempo máis eficaces para chegar aos adolescentes e chegar aos lectores novos, e ademais que era ese corazón de muller que era quen de poñer en marcha as grandes máquinas, non? Esa xenerosidade, a capacidade de traballar para os demais, entender os demais, colaborar cos demais. Cando el quería pillalas, elas voaban. Brincaban a seu gusto sobre o mantel, xuntándose en palabras que puiden ler: amor e pan, casa, escola e caminos, Nica e Iván. O N perseguiu aí de Iván, movendo o seu rabiño como nunca. Pero sobre todo, é estupendo que vos leades os seus libros, porque aí está a súa alma. Ela dicía, no libro Diario da Luz e da Sombra, que aparece por aí nese expositor tamén, ela dicía que preguntábase a si mesma que é o que deixo, que me gustaría deixar despois de min, e contestábase dicindo un ronsel de amor, un bo exemplo, é un libro que signifique algo para que no lea. Eu estou segura de que así foi. Se lemos os libros de María Vitoria, atoparemos ali anaquiños da súa propia alma. Ela é a pipa das gaivotas que aparece no grumete e que sabe ler nas nubes. Ela é o señor de Celas que se encerra na biblioteca para fuxir dos terremotos, das preocupacións. Ela é moitos dos personaxes, ela é Mar Adiante, aquela mestra que fai unha escola diferente, porque a fixo. Gostaríamos rematar esta presentación con palabras da propia autora. Eu son así, estou contenta de mí mesma. Alma ferida, namorada de outonos e solpores, vagua de orballo, sombra de arrepío, traz dun ancello, peregrina nas gándaras da vida, insurrecta, culta, transgresora, snob, pluma que chora versos, alma espida, metáfora de sombras e de luz. María Victoria Moreno.